9 adegas da subzona participaban esta fin de semana en Pantón na mostra de viños da Ribeira Sacra con 3 décadas de historia. A deputada de Turismo, Pilar García Porto, achegouse ao campo da feira onde, xunto ao deputado de Participación Cidadá Iván Castro e outras autoridades, brindou polo éxito da mostra e a calidade dos viños. García Porto sinalou a actividade vitivinícola como exemplo da potencialidade do sector primario da provincia, que tamén xera turismo de calidade sostible e de experiencias polo que aposta a Deputación. A institución provincial achega máis de 28.000 euros ao certame a través do Plan Deputación. A organización da Mostra de Viños de Pantón apostou nesta 30ª edición pola promoción da zona como destino turístico integral. García Porto asistiu canda o alcalde de Pantón e o resto de autoridades á lectura do pregón que pronunciou o comunicador Marcial Mouzo.